Amigo celebra o seu Festival de Nadal con actuacións musicais e a presentación do seu calendario solidario. O Auditorio de Ribeira colleu a celebración do Festival de Nadal de Amigos que volveu brillar esta mañá despois de 2 anos sen facerse debido á pandemia. Os usuarios e usuarias da entidade participaron nesta xornada mostrando o seu talento teatral e musical. A xornada tamén serviu para presentar o calendario solidario de 2023, precisamente protagonizado por eles xunto ás xoias patrimoniais de Galicia fotografadas polo Estudio Lesmes. Para a súa elaboración, contouse coa colaboración de 25 empresas da comarca. A vicepresidenta de Amicos agradeceu esta colaboración para levar a cabo este proxecto solidario no que se mostran lugares da contorna como a Illa de Sálvora, o Bosque Encantado de Aldán ou o Faro de Corrubedo. Tratamos de poñer en valor a diversidade, a riqueza cultural e o patrimonio das nosas comunidades, destacando aos verdadeiros protagonistas, as nosas persoas coas discapacidades. A Illa de Sálvora, o Faro de Corrubedo, Combarro ou o Bosque Encantado de Aldán son algúns dos lugares emblemáticos que podemos ver nesta edición do calendario. Por todo isto, foi posible contarnos co apoio de Lesmes o fotógrafo. Desde aquí, desde a Asociación Amigos Lesmes, moitísimas gracias que sempre estás apoiándonos en todo e queremos checer, pois, ese aquel de aquel. E despois de tanto tempo, que siga que tendo unha man con nós. Outra das pezas fundamentales de todo isto é as persoas que colaboran, as empresas, comprometidas socialmente e facendo o fincapé nos que están presentes Gadisa, con Galsa aquí con nós, Bodegas, Paco e Lola. Na cita tamén participou o Concello de Ribeira que alabou o traballo da asociación que con estas actividades busca fomentar o desenvolvemento da tolerancia e a comprensión. Vos a todos unhas felices festas e non deixar de recordar que o traballo que facedes, poñendo pois sempre por enriba de todo as persoas, é moi importante, é un pilar básico do asociacionismo e do traballo que as persoas que se fai na nosa comarca e tamén en toda Galicia, porque Amicos é un referente galego, eu creo que iso é gracias a todos os que o facedes posible. O calendario, non hai máis que ver a portada, para ver esa maravillosa foto do Faro de Corrubedo. Eso tamén, pois, ademais, é gracias a un artista local como é Lesmes, que sempre está implicado tamén, pois, con todas esas accións que levades a cabo, Amicos. Así que eu creo que a fusión de todo o que se xunta nese calendario é magnífica. O calendario, que volve a estar confeccionado con materiais reciclables, xa se pode mercar nos centros de entidade en Boiro, en Ribeira, por 7 euros o de mesa e por 8 de parede. A recaudación irá destinada á adquisición de equipos informáticos.